gaivota viñese traerme o ceo de Lisboa, no deseño que fixese. Ese ceo onde ollar é unha ala que non voa, esmorece, cae no mar. Perfecto, meu corazón. Rosalía, falábamos das mulleres que tiñan, recibían unha intolerancia social no seu tempo porque non escribían sobre temas intrascendentes. Mas Rosalía rachou cos estereotipos e non cantou as flores nin as pombas. Cantou a emigración, cantou a defensa do povo galego e a lingua galega, ademais das injustizas que se cometían coas mulleres. Compre por iso lembrala, para que mulleres como Rosalía non quede un esquecemento, aínda que o goberno galego lle interese silenciala, porque sería recoñecer que somos un pobo con historia propia, que foi unha muller que inaugurou esta historia. Nos non podemos hoxe levarlle flores frescas a Rosalía Castelao, pois as súas tumbas só poden ser visitadas con permiso eclesiástico. E engadimos nos que, aínda tendo ese permiso, a Xunta de Galiza non nos permite dar este calor popular, este calor juvenil aos nosos símbolos patrióticos onde se atopan soterrados, porque teñen o panteón armado cunha exposición eclesiástica, ese galego, tan galego como foi San Francisco de Asís. E ainda así, non nos vamos dar atrás. Despois deste acto, iremos ata o panteón, porque non temos que pedir permiso a ninguén para deixarlle as flores frescas a Rosalía e Castelao. Nós non precisamos permiso para homenaxear os nosos patriotas. Silencio, o que contase barullo, non entendes o importante, evitar calquer murmullo. E aquí mesmo, hai exactamente 30 anos, a escasos metros de onde aquí estamos hoxe, ali abaixo, perante o Panteón precisamente, pronuncíase hai 30 anos a escenificación dunha das maiores, máis torpes e burdas falsificacións e manipulacións históricas da figura de Daniel Castelao. Atraída dos seus restos, recibidos con pompa e alegría por aqueles que o enterraron en vida, que denostan este país e que se encargaron de tapar e manipular a súa propia figura. E fronte deles tamén a contestación social promovida polo Bloque Nacionalista Galego, con a costa, naturalmente, tamén de violencia policial e de cargas, mas que impediu, polo menos, que a figura de Daniel Castelao fose diserida e manipulada por parte do poder, por parte dos auténticos inimigos deste país. E pasaron xa 30 anos desde que se produciron eses feitos, 30 anos exactamente, e aquí estamos nós, os fillos e as fillas de Daniel Castelao, tamén os fillos e as fillas de Rosalía de Castro, reivindicando a súa memoria e a súa loita. E vámonos hoxe tamén no Castelao, no Castelao símbolo da loita pola soberanía para Galiza, na necesidade de contarmos con organizacións propias, como el tiña ben claro, e xunto a Bóveda e outros patriotas deron esa ferramenta ao povo galego das primeiras autoorganizacións que houve, como foi o Partido Galeguista, alicerce fundamental para a emancipación do noso povo. Non somos un povo inútil, que nos podemos valer por nós mesmos. E é máis,
de termos soberanía, de sermos un país independente, poderíamos facer que todo aquilo que produciéramos, toda enorme e inxente potencialidade que ten o noso país, revirta ao servizo do povo galego e podermos así construir o noso propio futuro. Pedirvos, digo, audacia, esforzo, traballos incomplexos, habilidade para podermos chegar a máis xente nova, sentido de organización, lealdade coa nación e coas clases traballadoras, formación e aprendizaxe continuas e, sobre todo, patriotismo. E como Rosalía e Castelao, a mocidade de hoxe temos un desafío. Querémolo mudar todo. E por iso somos inconformistas. Rebelámonos contra este presente. E loitamos pola independencia de Galiza. Para crear coas nosas mans, coas nosas mentes, coa palabra, co debate, compartindo ideas, pareceres, con ideas novas e, sobre todo, con grandes sentimentos por este país, sen imposicións alleas, imos construir con todo isto a República Galega, a República do Traballo e da Felicidade para a mocidade. Viva Rosalía e Castelao, viva a Patria Galega! Viva!